Esta é unha ruta totalmente aconsellable para a xente que lle guste o senderismo. É un bosque atlántico dos que xa se conservan en poucos lugares. Ides poder observar perfectamente que é un sitio privilexiado, un sitio con moitísima auga, moitísima humedad, carballo. Hai tamén moito loureiro, hai especies de todo tipo. Os aromas son espectaculares. En esta zona de moitísima auga é onde temos todas as captacións, todo o que son as captacións dos manantiais de Santa María, manantiais de moitísima tradición, manantiais de toda a vida, que, bueno, evidentemente se fixo algunha labora, algunha actuación despois de moito requerilo nos diferentes plenos recientemente, pero que, como podedes observar perfectamente, en este momento están vertendo a caño libre río abaixo, o sea que isto é a situación da sin razón, é dicir, estamos collendo auga do río con todos os problemas que temos no punto de captación, ca deficiencia de calidade que arrastra esa auga, ca enorme cantidade de lixo en suspensión debido ás crecidas, as enchentes e tal. En cambio, nós temos aquí a auga do Monte Santa María, a auga destes manantiais, xa digo, de toda a vida, que evidentemente por imposibilidades, por non haberlo feito adecuadamente, pois en este momento, como vos digo, xa vedes pegadiños incluso a un punto de captación, o cual é unha paradoxa todavía maior, pois evidentemente se está mandando directamente o río Umia, o sea, mandamos auga que teóricamente ten mellor estado de partida, enviamos directamente ao río e despois nós collemos auga do río arriba en bastante peor estado, despois de moitos verquidos, e asumimos todos os costes de depuración. Como vos digo, este pozo, como vedes, está pegadiño, que curiosamente non é capaz de coller este cauce. Como vos digo, evidentemente nós somos conscientes de que estes manantiais, ao mellor, non teñen capacidade, pero eu creo que había que aproveitarlos ao 100% e incluso facer algunha prospección adicional para tratar de facer máis captación. Conlevaría, evidentemente, a reparación íntegra da tubería que vai dende aquí a ETAP, pero bueno, que é unha tubería, como digo, que se reparou un tramo recientemente, pero que na súa inmensa maioría está pendiente de poñer adecuadamente. É unha tubería de fibrocemento en moi mal estado de conservación, que xa digo, se sustituíron na última actuación que se fixo aquí, se sustituíron un tramo pequeno del, non? Como vedes, por aí é a zona pola que baixa o cauce. Como observades, evidentemente, a zona é privilexiada, é un bosque, xa digo, frondoso, de todo tipo de especies, desgraciadamente hai un eucalipto tamén. Pero bueno, este auga, como digo, vai a baixar directamente ao río Umia, non? Eu coido que nos ten que facer un poquinho reflexionar sobre o que estamos facendo co ciclo da auga, e, polo tanto, facer unha actuación integral, recuperar e poñer unha tubería adecuada para transporte de TAP e tratar de recuperar incluso novos manantiales nesta zona.